Hola chicas, hola chicos, que tal, como estades? Bueno, vou vos explicar, ou recordar, máis ben, como se facía para medir os compases co brazo. Recordamos que hai varios tipos de compás. Está o compás binario, está o compás ternario e está o compás cuaternario. Lembrade que o compás binario é só o de dous tempos, é o máis fácil, que simplemente utilizamos o brazo medindo dous tempos. Un, dous, abaixo e arriba. Sempre utilizamos a man dereita. Eu utilizo a miña esquerda porque vos me vedes de frente e así é máis fácil para vos utilizar a man dereita, vale? Un, dous, un, dous. Despois temos o tipo ternario, que é o que vamos a mover o brazo tres veces en tres tempos, recordando que sempre empezamos por abaixo, o acento marcámoslo abaixo, no número 1. Un, despois vamos hacia fora, 2 e despois arriba, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E por último o compás cuaternario, que é o que imos a traballar hoxe con esta canción, que marcamos os 4 tempos co brazo da seguinte maneira: o 1 sempre abaixo, marcando o acento, 1, o 2 hacia dentro, o 3 hacia fora, o 4 hacia arriba. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E con esta canción sería algo así. Mira, fíjate bien, amiguito. Todo lo que tienes que hacer es buscar lo más vital nomás, lo que es necesidad nomás, y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar, y la naturaleza te lo